É un vídeo un tanto difícil de... nin sei como facelo. Normalmente que estamos nun país máxico, aquí estamos en Campelo, por aí vai ser para Campelo de arriba, por aquí Campelo de abaixo. Estamos na parroquia de Xesta, na Lama. E a veces contanse cousas inexplicables, verdad? E bueno, un pode ter dudas da veracidade ou non. Pero do que non teño duda é da veracidade do que vos vou contar agora, porque entrevistei a uns cantos veciños da zona e todos veñen coincidir no mesmo. E o mesmo que é, durante moitísimos anos, moitos anos, concretamente neste lugar de aquí, toda esta zona de por aquí, producíase un fenómeno coñecido por todos os veciños como a luz da Braña. A Braña é este lugar. O fenómeno era que, cando se poñía o sol, dende Xesta, pasando por Portomartiño, verdad? Aparecía unha luz no ceo que viña percorrendo o que é coñecido, o camiño que unía estes lugares, Campelo de arriba, Campelo de abaixo, Pigarzos, Portomartiño, cara a Xesta. Tamén era coñecido como Camiño dos Mortos, porque era por donde, verdad, cando finaba alguén, se levaba por este camiño o cabaleito, o ataúd, ata a iglesia parroquial para darlle enterro. Todos coincide de que aparecía esta luz, chegaba aquí á zona das Brañas, a luz era como que daba voltas nesta zona, dando a sensación, me dicían, como alguén que busca algo, e ao cabo dun tempo marchaba outra vez cara a Xesta. Foron varios veciños, incluso os máis valentes, porque os outros cando dicían, cando ven, vámonos, porque metíase a noite e non querían atoparse, nin ver este fenómeno fora da casa, a luz da Braña. Pero houve algúns, contáronme, que intentaron ir a por a luz, ver o fenómeno ese de cerca, e en moitos casos dicen que desaparecía. En outros casos dicen que os ten pillada a xente esa luz de camiño a Campelo, a esta zona de aquí, a Pigarzos, é sentir como que eran golpeados, que caía a temperatura, que facía frío e unha sensación como que se enchía de pánico, é iso. Pois isto é algo moi entendido, cando ti entrevistas a varias persoas, todas coinciden no relato, incluso eu preguntei a xente que non era daqui, era de pueblos próximos, e decían, eu non ín, pero era coñecido, pois a min me merece toda a credibilidade do mundo, o relato desta xente. E creo que é un relato certo, e se vos sabedes algo da luz da Braña, contádemo. Fijarse que algunha das persoas que entrevistei está en América, e fai moitísimos anos que marchou para América, e coincide incluso no relato dos que viven aquí. E vos deixo, se sabedes algo, porfa, contádeme, a luz da Braña, a Braña é esta zona.